corresponde a Xunta de Galicia. No seu nome ten a palabra a delegada territorial da Coruña, Elena Obama. Moi boas tardes a todos. Antes de nada, querida familia Villar, non tuve a oportunidade de coñecer a Sergio, pois coñecemos a vos, pero sobre todo con todo o que se dixo hoy nesta tarde, sabedes que lo temos no corazón. Querida concelleira de Ribadeo, querida concelleira de Benestar, diputada provincial, presidente da Asociación 5 Coruña Futsal, concelleiros da Coruña, do delegado do Partido Popular, amigos, amigas e sobre todo moitas caras que non coñecemos porque seguramente moitos venides tamén de Ribadeo, desa terra natal que viu crecer, que viu nacer a Sergio e que hoxe tamén queríais estar. Eu estou aquí como delegada territorial da Xunta de Galicia en representación del presidente Alfonso Rueda, que quería que estuviésemos aquí, que quería que a Xunta tamén tivese esa presencia e os traslados, pues unha aperta e un apoio para esta fundación que hoxe comeza. E sen dúbida que non esteja aquí me dá esa oportunidade para poder falar hoy aquí, porque para mí sen dúbida é unha honra, é un privilexio dirixirme a vos e a todos vos en este día tan especial, en esta cidade que agora os acolle para presentarla xa a Fundación de forma oficial. É un proxecto que, como ben se indica, nace da memoria, pero mira tamén cara ao futuro. Quero agradecer tamén ao mestre Martín Boc, mestre de piano, que con esas teclas nos hizo seguramente pensar e facer moitos recordos do que tamén lle gustaba a Sergio. Como decía, presentamos oficialmente esta fundación, esta organización sen ánimo de lucro, pero que leva no seu nome o compromiso, que leva no seu nome un compromiso que é o de mellorar a vida das persoas, especialmente desas persoas que máis o precisan, seguindo o exemplo desa humanidade, desa solidaridade e desa generosidade que sempre caracterizou a vosso fillo, irmán, sobrinho e amigo como era Sergio. E sobre todo, como ben decía dela, con ese sentido humanista que leva esta propia fundación. Hoxe non estaríamos aquí, se non fose posible, se non fose por Víctor Villar e tamén por Lori, que son os seus pais, tamén polo seu irmán, tamén pola súa prima, e por toda a súa familia, que hai tempo, como ben indicastes, quisistes darlle un legado. E darlle un legado á altura da gran sensibilidade que tiña Sergio, un soño que hoxe bota andar con paso firme. A Fundación nace con ese objetivo claro de contribuir e mellorar esas condicións de vida de moitas persoas, de colectivos que están en situación ou en risco de vulnerabilidade, unha atención especial á infancia e, como non, tamén á adolescencia. Na Fundación Sergio Villar, como ben expresou Adela, defendedes con firmeza a igualdade de oportunidades, de dereitos para todas as persoas, independentemente do seu sexo, da súa identidade, da súa orientación sexual, das súas crenzas e da súa cultura. Porque a diversidade non é unha diferenza que nos separa, senón que debe ser unha riqueza que nos fortaleza. Estou segura que os vosos proxectos en todas as áreas, na práctica deportiva, aí tamén axudados coa Asociación de Fútbol Sala, serán un compromiso importante para a cohesión social de moitos mozos. Tamén ese compromiso ambiental de man deste proxecto Berea que coordinará Iván Berea e tamén, como non, todo o que sexa no ámbito sociocultural. Isto sí que vai ser un referente. Eu non tive a oportunidade, pero xa quero para ir a visitaros aquí no barrio da Radozán, na Praza de Comercio, donde abriches ese centro e que ese centro van a salir cousas moi boas e moi positivas. Este camiño, por tanto, que empezaches hoxe e que xa tedes esa
declaración por parte da Xunta de interés público galego dentro dun abril, pois está pensado para durar, pero está tamén pensado para sementar futuro, para tecer redes de solidaridade reais. As fundacións como esta, a Fundación Sergio Villar, son ferramentas fundamentais para construir unha sociedade máis xusta, para construir tamén unha sociedade máis crítica, pero tamén para construir unha sociedade máis consciente. Son espazos de liberdade, de solidaridade e, polo tanto, grazas a todas as persoas que o vais a facer posible. Gracias por estar aquí, gracias por creer neste proxecto, gracias por acompañar e, sobre todo, grazas por darnos a oportunidade de estar hoxe aquí a Xunta de Galicia acompañándonos e, sobre todo, para mostrar a nosa máxima colaboración en todos os proxectos que dende hoxe vais a comenzar. E quero finalizar cunha frase que dixo Adela, que esta fundación sirva para darlle corpo e para darlle voz a todo o que quería facer Sergio. Moitas gracias.